Pablo Freire resultou gañador da medalla de ouro na Olimpiada Iberoamericana de Matemáticas, un triunfo que ven despois doutros tantos a nivel autonómico, nacional e internacional. Comenzaronme a gustar cando entrei no proxecto Estalmat do que falábamos antes, e logo gracias ao proxecto Estalmate comenzaronme a interesar máis, polo tanto decidín prepararme para as Olimpiadas porque tamén son problemas moi interesantes fora do ámbito curricular, e fun entrenando e mellorando. Comecei en segundo, terceiro da ESO, e fun mellorando a base de practicar, e grazas a estas cousas gústame cada vez máis as matemáticas. Hai que facer problemas e pensar pola túa conta. O delegado territorial da Xunta en Ourense recibiuno para felicitalo polo título que gañou en Chile. É unha honra, como ourensán, contar aquí na delegación ca presencia de Pablo Freire, que é medallista non só a nivel nacional, sino a nivel internacional en matemáticas, medalla de ouro no Campeonato Iberoamericano, pero tamén no Campeonato Internacional. Temos mentes privilexiadas, isto é unha honra para Ourense contar con el, seguramente que no futuro será un referente das matemáticas e verémolo seguramente en artículos nas mellores facultades a nivel internacional.